Os nacionalistas de Chantada amosaron hoxe o seu apoio ao Hospital de Monforte. Están en contra do decreto da Xunta, onde se fará unha xestión integrada que a levará ao Hospital de Lugo. Agora se saca un decreto onde se fai unha xestión integrada. Integrada significa que Monforte pasa a depender da área de Lugo e entón estamos preocupados. Estamos preocupados porque poden, ao noso modo de ver, poden pasar varias cousas, non? Unha delas é a propia distancia a Lugo. En vez de ir a Monforte, pois en moitos casos teríamos que os enfermos, por exemplo, de Chantada, desplazarnos a Lugo. Con todo o que conleva, non? Os problemas tamén os conocemos nós, o que falábamos antes, a dispersión. Aquí hai unhas patoloxías que non as hai, por exemplo, en Lugo capital, non? E iso sábese na propia área, non? Que outra cousa pode pasar? Pois a nivel de orzamentos, agora mesmo o Hospital de Monforte é un hospital que ten o seu propio orzamento e pelexa polo seu propio orzamento, non? De outra maneira, vai ser un orzamento que vai estar en Lugo e vai dar o que lle corresponde, ou o que diga Lugo que lle pode corresponder. Isto trae como consecuencia, pois, bueno, a noso modo de ver que tamén pode dar consigo a privatización de algún tipo de servizo, non? Dende o Grupo Nacionalista tamén creen que isto pode levar a unha perda de especialistas que teñan que ir para Lugo. Se fai falta personal en Lugo, poden tirar do personal do Hospital de Monforte, e iso que conleva que o Hospital de Monforte quedaría con menos personal, co cual aumentarían a lista de espera, e para nós sería un desmantelamento deste hospital, non? Desmantelamento que non debemos de consentir. Hai 26 anos, como digo, que se creou este hospital. A mellora da sanidade na zona sur foi sustancial, cos os máis e cos os menos, pero bueno, ter un hospital aquí a 20 minutos a ter outro a 50 e pico kilómetros, a diferencia creo que é abismal, non? Temos que pelexar por el. E, bueno, nós o que fixemos foi nesta nota un apoio a plataforma e un apoio a toda a cidadanía da zona sur de Lugo para para mobilizarnos todos, para intentar pelexar para que este hospital e esta área sanitaria siga sendo unha área sanitaria con poder de decisión, con poder de xestión e con poder para poder coñecer os problemas que temos os cidadáns desta zona sur e non depender dun tinglado que se vai montar en Lugo que, bueno, a ver como remata, non? Preguntámoslle ao voceiro nacionalista, que ademais traballa no propio hospital, que sería o primeiro que notaría o usuario se o hospital pasa a ser de xestión integrada. Se poden notar en varias cousas. Non sei se lembrades, non hai moito, estuvo aquí unha matrona do Hospital de Monforte que nunha reunión con un director xeral do Sergas dixo que chegou a comentar de que a escasez de número de partos iba en detrimento da especialización dos profesionais, non? Bueno, que pode pasar? Que nos convirtamos nun número. Bueno, quantas consultas son necesarias para que esa consulta seña rendible, en teoría? Vai non decidir que non vai a decidir e corremos o risco de que esa consulta mellor desapareza. Imagínate. O tema da obstetricia, o tema dos partos. Hai 200 e poucos partos ao ano e eles se deciden que ese é un número que non é rendible para manter o servicio, pois a xente, as mulleres, irían para ir a Lugo, neste caso. Creo que é algo que non podemos consentir e, bueno, para iso están unha asamblea o vindeiro xoves, nós vamos a asistir, vamos a enterarnos e vamos a facer un coloquio, vamos a falar coa xente e, bueno, intentar convencer o maior número de xente posible en caso de que haxa algún tipo de movilización, por suposto apoiala para que esta área sanitaria siga sendo como hasta ahora, non?